Todas y a todos, efectivamente, en nombre da Federación Galiza Cultura, que é a Federación de Asociacións Culturais espalladas por todo o país, queremos comenzar dando as grazas, en primer lugar, pois, ao Concello de Ferrol, aquí representado por o seu concelleiro, por ter a amabilidade de ceder este espacio para albergar esta exposición, e como non, obviamente, pois a Asociación Medulio, que realmente, como a Asociación Cultural que forma e que data de sentido a Federación Galiza Cultura, foi a que se moveu para que isto fose posible. E como non, a todas e a cada unha de vos, pois pola vosa presencia, porque senón isto non teria sentido. Ben, a Federación Galiza Cultura é un conxunto de asociacións culturais por todo o país, que acomete proxectos de entidade nacional. Isto é proxectos que van máis além do que pode ser o ámbito de actuación dunha localidade ou dunha entidade cultural de ámbito local ou comarcal. Todos os anos reunímonos en Outeiro de Rei, na casa de Manuel María, e ali, en asamblea, decídense os actos, de aí que se denomine convivio da cultura galega, os actos que poden ter sentido durante un ano,